Continuamos neste Vigo a debate, debatindo, valga a redundancia, por esa protección especial que quere darlle ao lobo ibérico o Ministerio de Transición Ecológica e que está suscitando pois, unhas posicións enfrentadas. Está sendo un debate moi ameno, moi interesante, no que todos queren falar e a mí gústame que sexa así. Vamos a repartir un pouco turnos, porque creo que leva máis tempo sen ter a palabra de Roberto, así que retoma esta segunda parte do debate, as alusións que eran varias, por un lado e por outro, así que cando queira, Roberto. Eu primeiro que lle quería pedir con toda a afabilidade posible a Antón é que retirara as tres acusacións que acaba de facer con respecto aos gandeiros, porque eu me sinto totalmente ofendido. Mire, non vai a ser que desperte máis simpatía pos gandeiros o lobo que os gandeiros para os que pretenden defender o lobo. Falar de que os gandeiros somos vagos porque pasamos varios días sin ir ver o gando, ou que somos delincuentes falsificadores que tratamos de poñer en maus animais enfermos para que parezcan atacados polo lobo, pois é convertir a anécdota nunha categoría que eu creo que é unha ofensa para aqueles que, como digo, somos os paganos. Falar de que sobran cartos cando máis da mitad das reses non se están indemnizando e se pagan por menos, pois podrá existir na teoría. Na práctica, os gandeiros están sufrindo no seu bolsillo. Por lo tanto, non lles podemos dicir que non é un problema de cartos cando ano tras ano o siguen pagando. E en terceiro lugar, a única forma de protexer o lobo é establecer unha coexistencia pacífica con ele. E iso non se pode descargar sobre a parte máis débil da cadena, que é o que menos ingresos ten, que é o que vive no rural, e que é o verdadeiro ecoloxista que todos os días mantén ese territorio activo. Donde non hai agricultores e gandeiros, hai lume. Analicemos a Galicia interior, analicemos onde desapareceu as prácticas agrarias gandeiras e analicemos o que existe. Por lo tanto, defender o medio ambiente, defender a ecología, defender os animales, é imposible estar contra os gandeiros. E criminalizar o gandeiro como o gran enemigo do lobo é equivocarse totalmente de enemigo. Ou axudamos todos a resolver o problema dos que están pagando os daños do lobo ou dificilmente resolveremos o problema. Por iso digo que o problema en Madrid se empezou a casa pola ventana. Empezouse pretendendo crear unha sensación de culpabilización nas comunidades do norte, que é onde está precisamente o lobo. E nos olvidamos onde non está, por que non está. Que hai que facer para que realmente aí haxa máis manadas e haxa máis lobos. E ao final, volvo a insistir, eu creo que os que defenden o lobo con cariño, e os gandeiros deberamos ir na mão nesa coexistencia pacífica. Se nos queren cargar sobre nós os costes da alimentación e a criminalización, nos van a ter enfrente. Sí, de todos xeitos, polo que me decías que me exixes que rectifique, se chego a haber dito isto que ti dices que dixen, rectificaría inmediatamente. Afortunadamente, non dixen en ningún momento que o gandeiro sexe un vago, que o gandeiro sexe un delincuente, en ningún momento, polo tanto, non teño que rectificar, todo o contrario. Na miña primeira intervención, o que dixen é que é absolutamente injustificable que teñan que ser os gandeiros os que estén pagando en exclusiva o coste económico e o coste social de manter unha especie. Esa foi a miña primeira intervención, cando dixen que o lobo había que conservar. O gandeiro non é o enemigo en absoluto do lobo, en absoluto. Nunca nin dixen nin insinuei tal cousa. De feito, expresamente digo o contrario, é que precisamente o que acabas de decir, o gran drama de todo este proceso é a desagrarización galega, non o abandono do rural, a desagrarización, todas as actividades agrarias e gandeiras que foron desaparecendo. Moitas veces o lobo que é o chivo expiatorio de un problema que é moitísimo máis fondo e que ten unha serie de ramificacións estructurais dende fai moitísimos anos. Pero claro, o lobo como chivo expiatorio tamén funciona moi ben. E cando dicen sobran os cartos, manteño,
sobran os cartos. O problema é non se piden eses cartos que están a disposición precisamente porque é unha das historias que está transversalmente no eixo da nova PAC da Unión Europea, precisamente a compensación de danos a especies de fauna silvestre que teñan conflicto de coexistencia coas actividades agrarias e gandeiras tradicionais. Así o expresa claramente a PAC. É dicir, non é un problema económico, non é un problema ecolóxico, porque simplemente pensamos que o lobo aliméntase exclusivamente das ovellas, das terneiras e dos potros que hai no monte. Salvo eso, tal, vale. E nos sitios onde non existe ese gando, que come? Que come? É dicir, o mellor é que os danos son recurrentes nas zonas onde se reduciron os ungulados silvestres. Ao mellor é que resulta que eucaliptizar sistemáticamente as antiguas terras agrarias galegas deixa sen hábitat das empresas a moitas das presas tradicionais do lobo, e que é bastante máis complicado. O problema é intentar buscar unha solución simple para un problema complexo. Os problemas complexos teñen solucións complexas, e os problemas simples teñen solucións simples. Se a solución do lobo fora pegarlle tiros, realmente só teríamos solucionado porque levamos pegando tiros ao lobo moito tempo, porque claro, evidentemente, Francisco, ti contas as batidas que se autorizan e o número de exemplares abatidos nesas batidas autorizadas, claro, pero os centros de recuperación da fauna silvestre están chegando lobos mortos por estricnina, están chegando lobos mortos por outro tipo de venenos, porque agora a estricnina é máis complicada de conseguir, non imposible, máis complicada. Pero aparecen lobos envenenados, aparecen lobos mortos a tiros fora de temporada de caza, fora de batidas autorizadas, e aparecen moito da mortalidade natural. Claro, evidentemente, quen mata un lobo de xeito ilegal non vai a chamar a Dirección Xeral da Conservación da Natureza para dicirlle, mire, anótenme vostedes estos dous lobos que me acabo de cargar outro día. Claro, eso está fora das estadísticas. Pero existe porque temos deixamos falar a Francisco. Os datos, o principal de lobos mortos foron accidentes de tráfico. Apenas de tiros ou de envenenamento, apenas o 6% según os datos oficiales. Se o que queremos é teorizar, ti que empezache por pedindo rigor, que só contabilizaban os animales mortos que tiñan unha denuncia efectiva, non frivolices co isto porque volvemos a ir. Mira, pasache de dicirnos que éramos vagos. Por eso digo que é imposible saber os lobos que se abaten realmente. E agora terminas dicindo que envenenamos o lobo. Bueno, pues vamos de mal en peor, Deixemos falar a... Espera, deixemos falar a Francisco, por favor. Por que quedas por aludido persoalmente cando simplemente me limito a constatar unha realidade? O que digo é precisamente o número real Antón e Roberto, é imposible de saber. Non, deixa de falar a Francisco, por favor. Francisco, fala, por favor. Non vai a anotarlo e non todos aparecen. Outra cousa é que me digas que te estou dicindo a ti personalmente que ti estás poñendo estricnina no monte. Esperade, a ver, non me acuses de decir cousas que non estou dicindo. Espera, deixa de falar a Francisco, por favor, que non deixades falar. Francisco, venga, adiante. Falache hai un momento de que aparecen lobos mortos, que aparecen de tiros, envenenados, bueno, che comentarei que hai uns anos, 3 ou 4 anos, en Barro, coincidindo con a cacería, apareceu un lobo morto a tiros. Bien, resulta que veuse prona, o analizaron, e ao final non era de tiro ni nada, era por unha enfermedade. E os tres que apareceron en Lobeiro, acribillados a quemarropa e decapitados, déxame que termine de explicar. Tres exemplares acribillados a corta distancia e decapitados despois. Eu estaba calado, estaba te escoitando. Entonces, che pido que teñas o mesmo respeto comigo. Entonces, ti ao mesmo tempo estás subestimando as forzas de seguridade, os agentes medioambientais e os da Seprona, porque evidentemente, cando hai un delito, se investiga. Cando aparece un lobo morto, se investiga. E depois, unha vez que aparece un culpable, é cando se dice, perdón, antes. Isto eu teño claro, tú non, pero bueno. Depois hai outro tema que dixache hai un momento, cando dicías que os gandeiros non piden cartos, que hai cartos que hai, pero que non se piden. Entonces, como lle explicas ti aos gandeiros
que levan 2 ou 3 anos para cobrar unhas indemnizacións que no seu día lle aprobaron. E non digamos os que solicitan e lle veñen denegadas. Como lle explicas dicindo ti que sobran cartos? O ten que explicar a administración responsable. A administración responsable. É quen lle ten que explicar eso. Tenlle que explicar a administración responsable por que as tramitacións non son áxiles, por que as indemnizacións non son inmediatas e por que non se están adquirindo máis recursos que Europa pon a nosa disposición. Pero eso non o temos que decir os ecologistas, nin os cazadores, nin os gandeiros, porque non somos a administración responsable. É a administración responsable que ten que dar esa explicación. E por certo, o pago de danos, porque un lobo mata un animal en régimen extensivo, é o último. Os recursos para todas as medidas preventivas para evitar que se chegue a ese último, que un lobo poida matar unha ovella. Pero todas as medidas que existen cartos tamén preventivas para chegar a ese extremo de ter que indemnizar por un animal morto, eses recursos tamén existen. Porque o de indemnizar por danos é a parte final. Evidentemente, igual que nos lumes, non? É máis produtivo prevenir que logo lamentar, en este caso, que pagar. Sen dúbida. Xa, pero, oiche, eso é como dicirlle a un ciudadano aí de Vigo que para que non nos rouben hai unhas medidas importantes que hai que contrate un guardia de seguridade. Para que non me ataque o lobo, que teño que facer é vallar e gastar, aunque me den unha subvención do 20%, cerrar todas as fincas. Como aquí en Galicia, cada gandeiro ten unha finca de 40 hectáreas, só ten que facer un cierre. É dicir, volvemos a facer cousas que sean posibles. Se ti a un gandeiro, para que evitar que lle ataque o lobo, lle faz o metes nunha inversión moi superior ao tal, prefere correr o riesgo do animal. Mira, é certo que pode haber algún tipo de ganadería extensiva no monte que tarden os dueños, que son moitas veces propietarios colectivos, de poder. A inmensa maioría da nosa ganadería da que estamos falando son explotacións tanto intensivas como extensivas, pero de pastoreo con gandeiros que gardan os animales á noite que poden estar. Ningún gandeiro xoga e especula con animal morto para darlle a ver se lle ataca o lobo. Entre outras cousas, porque os animales que están nas explotacións teñen unha trazabilidade total. Desde as vacas locas incluso nos obrigan a pagar unha funeraria de vacas, nos obrigan a ter un seguro que no momento que morre o animal ten que vir un camión a recollercho. Ningún gandeiro ten tempo para andar especulando de levar un becerro ao monte a esperar a ver se lle veu atacar. Incluso pola forma da morte do animal, eso se dá. O que temos é que non podemos cambiar a carga da proba. Se a mí me mata un animal o lobo, en todo caso non teño que ser eu que obrigo o lobo a vomitar para ver os restos do animal. Terá que ser a autoridade competente a que demostre se é un fraude, se hai unha picaresca, sanciones. E nós actuamos con toda a contundencia con Deus. Ahora, tratar de crear que os daños que hai son produto da picaresca é faltar e non conocer a inmensa maioría dos gandeiros que non xoga esa picaresca. Por moito que poda haber algún caso, como pode haber un caso de algún ecologista que maltrate o animal que ten na casa. Pero volvamos ao principio do que estamos falando, que eu creo que é a donde temos que ir. E o debate está en si a protección do lobo en Galicia ou en Asturias vai a estar máis protegido co cambio da normativa ou menos. Si podemos falar de que temos que incrementar o número de lobos que temos que alimentar si non resolvemos previamente de como xestionamos os daños que causa. E o terceiro, que a sociedade ten que tamén asumir si está disposta a apostar por este proteccionismo medioambiental e animal, si está disposto a sufragarlo. Porque, se non, quedámonos todos no teórico. Mira, eu teño a tentación de falar co valedor do pobo para abrir unha conta corriente donde todos os que queren proteger o lobo e os animales podan donar cartos para aqueles gandeiros que tendo daño non poder, que non cobren subvención da administración, poderlles pagar esos animales. E aí empezaremos a ver quen estamos co lobo e quen non. Porque, como che dixe, eu hoxe veño xa ca miña aportación feita, 700 euros da becerra que me comeu.
Pois, ao mellor, todos os que lle queremos moito ao lobo, se nos vai ao bolsillo, ao mellor empezaríamos a pensar non en que hai que atacar ao lobo, senón cantos animales, cantos lobos podo xestionar que dou sufragados gastos en Galicia. Necesito pasar de 6.000 a 2.000. Estou disposto a triplicar o presupuesto para facer iso do que estamos falando. Pois iso temos que hacer. Porque senón o fácil é teorizar pola mañá que xa descargo na conta do outro. E ese é o que, de alguma forma, no campo, onde están padecendo os ataques do lobo, hai unha certa sensación de ingratitud. Non porque non se lle queira ao lobo, que eu creo que o cariño aos animales poderedes lle ter tanto, pero máis con Gandiro non, porque convive con eles todos os días. Ahora, non pode asumir que unhos prediquen e sean outros sempre os que teñen que dar trigo. Sí, pero, a ver, quen dubida que, evidentemente, os recursos económicos se teñen que destinar. É dicir, unha normativa como a que acaba de sacar o Ministerio de Transición Ecolóxica para decretar que o lobo entra no listado de especies protegidas, ten que vir acompañada dos recursos para aplicar esa normativa. Ten que vir aplicada... Antón, é que nos dixeste? Deses recursos, sen dúbida. Quen o dubida? Antón, que dixestes onte? Oye, nesas reunións que tedes a ministra de Transición Ecolóxica e os movimentos medioambientales ecologistas, que dixestes? Dos cartos que cobran os agricultores da PAC, que se fagan a idea que unha parte é por daños do lobo. É dicir, coste cero. Do que usted recibe, igual con francés ou con alemán, fagas a idea, como se ti mañá no traballo che dice, mira, a partir de mañá vouche pagar o desplazamento ao traballo. Do sueldo que tes, 200 euros, é para pagar a gasolina. Oi, quen paga a gasolina? Ti que che descontaron da nómina ou o empresario que che dice que che paga? Pois neste é o mismo. Dicir, vamos a crear un ecoesquema. Unha parte do que usted cobra, fagas a idea que é po lobo. Oi, volvemos ao mismo. Invito eu que pagades vos. Por eso temos a sensación de que nos están utilizando como conejillos de indias. Non ten pés nin cabeza o planteamento. Volvo a insistir. E o principal enemigo destas decisións erróneas termina sendo o propio lobo. E se non falaremos dentro de 4 anos, seguiremos tendo os mesmos que teñemos aquí, e onde non nos hai, que son os que dan leccións, siguen sin eles. Teremos que coller un camión e levar unhas cuantas manadas pesos que predican por aí abaixo. Sí, de todos xeitos, eu entendo que isto que nos decías de que podíamos abrir un debate entre a sociedade, a ver cantas persoas estarían dispostas a aportar ou a cantidade económica específica para pagar o dano dos lobos, podemos aplicar a todo. É dicir, a mí tamén me gustaría que me preguntaran concretamente se unha parte de mis impostos se destinara a moitas cousas coas que eu non estou en absolutamente de acordo que se destinen parte de mis impostos, pero bueno, asumo. Isto podíamos extrapolar, ora en xeral, non só danos da lobo. A ver, canta xente diría, a ver, pois eu determinadas cousas non me gustaría pagalas con meus impostos, pero bueno, o teño que asumir. Pero insisto, esta normativa ten que vir acompañada de recursos, pero insisto que non é un problema económico. De verdade podemos defender que é un problema económico cando en toda España estamos falando de 1,5 millón de euros ao ano en toda España. Pero sabemos que cantidade de diñeiro hai destinada a moitísimas outras cousas que teñen que ver coa conservación da natureza que ademais están socialmente aceptadas e ben vistas. Isto tamén, e insisto, temos os recursos, pero sobre todo, é que sempre estamos falando dos recursos da PAC e da Unión Europea. Nos olvidamos dun detalle, de que a Unión Europea non é que simplemente teña partidas presupuestarias para a compensación destes danos recurrentes en zonas de coexistencia con fauna silvestre. É que obliga a conservación destas especies. Obliga a conservación destas especies tamén. A nova PAC o que incorporou a sostenibilidade de xeito transversal. A cuestión da Unión Europea é que a Unión Europea, penso que dunha forma bastante sensata, di, a ver, nos recomendamos, ou mesmo exiximos a través das directivas, que vostedes como Estados fagan estas cousas. Entendemos que isto é un custe para os Estados. Bueno, pois esta exigencia ven acompañada destes recursos.
como fixeron con todo, como fixeron co saneamento das rías, como fixeron con todo tipo de cousas. Dicían, mire, a partir de agora vostede ten que instalar unha depuradora en poboacións a partir de X mil habitantes. Pero isto é unha pasta. E aquí están os fondos estructurais para facelo. Coa PAC é exactamente igual. As medidas da nova PAC que exixen transversalmente a sustentabilidade veñen acompañadas deses recursos. Insisto, non son os gandeiros os que teñen que pagar en exclusiva manter unha poboación de lobos que, ademais das funcións que cumple, as funcións ecolóxicas que cumple o lobo tamén, porque eso estamos esquecendo. A función do lobo como control de epizotías, zoonosis e demais. É dicir, o lobo, entre outras cousas, aparte das ovellas, é un selector natural. Esa función ecolóxica a esquecemos. A predación do lobo sobre especies, por exemplo, que causan danos como o xabarín e demais, esa tamén obviamos. A ver, igual tamén poderíamos cuantificar os danos que produce o lobo. Cantos danos aforra o lobo de xeito directo predando sobre xabarín ou de xeito indirecto controlando transmisión de enfermedades, zoonosis e epizotías? Cantos beneficios aporta o lobo? Ademais, porque é moi fácil cuantificar o coste, canto nos costa o lobo, pero canto diñeiro nos aforra o lobo como control sanitario. Isto tamén poderíamos cuantificalo. E ao mellor chegamos a un equilibrio interesante. Francisco. Si me permites, quería contestar. Estamos a falar da protección especial do lobo. E o que unha cousa é clara. Os gandeiros non queren cartos. Non queren cartos, queren que o lobo non lle coma os seus animais, partindo desa base. E depois, o lobo non é un depredador de xabaril, pode coller algún raión, pero o xabaril non teña medo que se acerque, Eso tal. E depois, o que quixera que me explicaras, eso que dicen que afirman os chamados animalistas, non? Cando hai un problema do jabalí, dicen que sí, que hai moitos jabalís por culpa dos cazadores, que cando van a cazalos o jabalí ve que van reducindo as súas piaras. Entón, como se ven en peligro, pois o que fai o jabalí é reproducirse para multiplicarse. Entón, por eso hai moitos máis jabalíes. Estou falando dos jabalíes. Entón, pois, se afirman que o cazar se multiplica os jabalíes, que nos queren dicir? Que temos que cazar lobos para que haixa máis poblacións de lobo? Ou aquí xa non interesa ese argumento? É que ese argumento de traca. Eso é como decir que temos que organizar corridas de lobos porque o toro, se deixamos as corridas de touros, se extingue mal. Organizamos corridas de lobos. Non, a ver, ese argumento de traca. O que dices de que o lobo non se atreve co xabarín, que nunca cazache xabarín con cans, con realas de cans. É dicir, se un grifón se atreve a enfrentarse ao xabarín, que é que un lobo non. Pero inda que se especializara especificamente nos rayóns. Pois a ver, se un grupo de lobos especializanse especificamente en predar sobre as crías de xabarín, van a impedir que 3, 4, 5, 7 xabaríns cheguen adultos e provoquen danos na agricultura. Nos están generando un beneficio e, sobre todo, un control biolóxico natural de especies problemáticas. Quen fai ese control ecolóxico natural? O lobo. Ao mellor, en moitas zonas, o descenso de lobo pode estar tamén relacionado co aumento exponencial de xabarín, a parte de perda de hábitats, etcétera. Pois mellor. Pero, sobre todo, Francisco, por o tema das batidas, a ver, sinceramente, cantas batidas realmente teñen o obxectivo de controlar unha especie en unha zona onde hai danos recurrentes, ou cantas desas batidas son simplemente para rebaixar a conflictividade social ou simplemente por desagravio. Decir, bueno, pois vamos a darlle ás persoas a oportunidade de que poidan sair a matar o enemigo, o depredador. Porque se realmente nunha zona dixéramos que non hai ningunha outra opción, é dicir, se tomaron todas as medidas previas para previr os ataques de lobo. Están adoptadas. O lobo sigue atacando. Se tomaron todas as medidas de control. Se fai unha espera
E ese lobo concreto, ou eses dous lobos concretos que causan danos sistemáticos recurrentes e todas as medidas previas non o conseguiron evitar, se poden abatir eses dous exemplares concretos por espera, en ese sitio concreto. Pero eso o ten que facer a administración, porque se a administración delega as súas responsabilidades nos cazadores, é dicir, se o control, a ordenación do territorio, do 90% do territorio costecores, se a conservación da biodiversidade, se a xestión das especies, a administración a delega nos cazadores, sobra a Dirección Xeral de Conservación da Natureza. Para que queremos a Dirección Xeral de Conservación da Natureza? Para levar visitantes a CIES? Sobra. Antón, hai moita xente que nos pode estar vendo que cando facemos afirmacións tan contundentes podemos dar estando a sensación de que son verdad. E eu quixera volver ao primeiro. Primeiro, a caza non se está utilizando en Galicia para o control do lobo. A prova evidente que desde o ano 2013 non se matou por esperas nin por controles de caza autorizados pola administración un solo lobo. Por lo tanto, o problema do lobo aquí en Galicia non é a caza. Segundo lugar, estamos creando unha apariencia de que o problema do lobo en Galicia ten un problema de desaparecer. E temos que dicir que nos últimos anos foi incrementando. Nos poderá parecer pouco, pero sí, mira, a prova evidente é ou volveronse moito máis agresivos ou atacan o doble de animales. É dicir, nadie cuestiona en Galicia, ningún movimento, nin medioambiental, nin ecologista, nin de ningún tipo cuestiona que se está reducindo o número de lobos en Galicia. O problema da caza en Galicia, en Asturias e en Castilla e León non pode ser solo Galicia, ten máis lobos que Francia. E Francia non se está planteando un problema de extinción de lobo. Por lo tanto, aquí, crear esa idea de que temos que facer algo porque se está reducindo a población de lobo, é tanto decir que se está generando cacerías e creando na persona que vive no urbano e que lle ten cariño ao lobo, cuidado con estes cazadores, cuidado con estes gandeiros que salen a pegarlle tiros e matar o lobo e envenenalo, porque é o que se está trasladando, e iso non é certo. Non é certo, non temos un problema de caída da especie en Galicia, non temos ninguna situación de alarma. O gran problema da alarma que temos en Galicia é a desaparición de agricultores e gandeiros, que queda cantidad de terra abandonada, que non queda a xestión dese territorio. E, polo tanto, estamos falando de rentas exiguas, non les creemos máis mochilas. A convivencia co lobo ten que descargar, e un neso coincido contigo, e tenemos que facer unha sentada cando acabemos con este ruído da normativa de como regulamos as axudas para pagar os daños que causa o lobo. Roberto, temos que rematar xa porque quedámonos en tempo. A verdade é que podía de seguir media hora máis, teño pinta, me parece que siguen entre ainda que non se escoita. A ver se me escoitades agora, non? Que temos que rematar, que quedámonos en tempo, a ver se nos deixa. Que de todo ese problema... Antón, escoitasme. Rural, o lobo ten o 0,1%. Antón, que hai que rematar. Bueno, pois temos que dixelo aquí, o sentimos moito. Parece que habría que facer outro debate que o faremos no futuro. Así que Francisco, Roberto, Antón, se escoitades non, temos que despedir. Grazas aos tres, ata a próxima. Bueno, pois... Bueno, ata outros tres, moitas grazas por estar aquí. Graciñas, e aquí o deixamos a próxima semana, máis Vigo Debate. Ata logo, boa semana.